O alumnado do Instituto Luís Seoane de Monteporreiro foi premiado recentemente pola posta en marcha dun proxecto de innovación en igualdade. O centro é moi coñecido polas diversas iniciativas que leva a cabo todos os anos. O proxecto de Obxectivo Igualdade, que era como se chamaba o proxecto nun principio, comezou porque unha compañeira da nosa clase levaba bastantes anos sufrindo acoso por compañeiros da clase e xa era algo moi normalizado. Hubo un día que decidín que deberíamos falar cos profesores, entón comentei yo a algunhas das compañeiras da clase e moitos dos insultos que ela recibía pois era insultos desde unha perspectiva machista, non? Dicíanlle que non ladrase cada vez que falaba na clase ou insultábana porque polo seu aspecto físico e un montón de cousas. A actividade tivo gran acollida no centro e, sobre todo, nas aulas, onde se comezou a valorar máis a importancia da igualdade de xénero como valor social e persoal. Este tipo de proxectos son un bo exemplo porque axudan a mellorar a situación das aulas dos compañeiros, de como traballar en grupo, de como respetar aos demais, que o que é todo isto, ao fin e ao cabo. A proposta desenvolveuse ao longo do curso no Instituto grazas á implicación persoal dos estudantes contra a violencia machista. O Obxectivo Igualdade forma parte do Plan Anual do Centro, de maneira que nós, como Escola Asociada á UNESCO, en todas as materias, digamos que está este contido transversal onde nós sempre facemos un pequeno aparte, unha inferencia no que é a problemática da muller en visos a conseguir a igualdade. Así que todo o mundo sabe o que é, todo o mundo traballase nas aulas, en moitas materias. O premio que recibiron en Madrid ten moito que ver coa traxectoria e a continuidade no programa de igualdade. O xurado premiou a súa persistencia, xa que non se trata dunha iniciativa illada e puntual. Dende o centro xa puxeron en marcha diversas actividades que seguen a mesma liña. Seguimos adiante, pois mira, vamos a ver brevemente. Hoxe este acto, a semana que ven é a Semana da Muller e a Ciencia, onde imos contar con unhas mulleres que nos veñen dar unhas charlas. Son matemáticas, son traballadoras do Instituto Oceanográfico Español, escritoras. Entón, imos dedicar esta semana, despois ven xa o 8 de marzo, o mes que ven, onde o evento vai ser grande. Contactamos con as persoas aí en Madrid, non queremos anticipar nada, a ver se as podemos traer. E digamos que isto vai enriquecéndose todo en base ao traballo do alumnado, claro. Gracias a iniciativas como esta, o panorama social e educativo está cambiando cara a un novo modelo, máis comprometido e concienciado en materia de inclusión e igualdade de oportunidades.